Pois por estar aquí, por acompañarnos nesta casula que queremos que siga habendo, que sexan periódicas e que podamos compartir con vos os nosos coñecementos. Primeiro presentámonos, que miña compañeira Mariola, facilitadora de grupos, eu son Elena, que son economista, e as dúas formamos 50 Pes Consultoras, un tándem así un pouco peculiar, pero que nos parecía necesario dentro do mundo tanto da facilitación como económico, que por separado quedan un pouco coxos, pero víamos a posibilidade de xuntar forzas e coñecementos e experiencias para poder un pouco acompañar, formar, motivar todo tipo de proxectos que teñan contido económico ou non, grupais, pero bueno, preferentemente que poden ser empresas ou poden ser asociacións ou poden ter ánimo de lucro ou non, para que podan unha, como te chamamos nós, un proxecto máis viable, máis vivible. É dicir, que non morramos no intento, no noso proxecto, que non haxa demasiados conflitos ou non demasiados complicados na hora de levar os proxectos adiante, que saian as ideas, que progresen os proxectos, pero ao mesmo tempo que podamos vivir dignamente deles. E con eses vimbios, pois temos un montón de actividades que imos poñendo en marcha ao longo do ano. A toda agora foron a maioría, non, todas, en formato virtual, salvo algunha pequena presentación, pero agora pouco a pouco iremos pasando ao mundo presencial físico para que vexades que non somos un holograma, somos seres de carne e oso. A primeira actividade que temos programada despois de hoxe é un obradoiro que reeditamos porque nos pareceu que tiña moito éxito, que lle chamamos Poñer o teu negocio en pé, que vai ter lugar durante o mes de outubro, son 4 sesións, e digamos un pouco como unha panorámica, unha visualización dos pasos ou cuestións que temos que ter en conta a seguir antes, como paso previo a constituir o negocio. É dicir, cando temos a idea, temos o soño e queremos empezar a baixar a terra, como temos que cuestións temos que traballar ou ter en conta, estudiar e incluso planificar, ¿no? Programámoslo en 4 módulos que se van... Ai, gracias, Mariela. Que se van dando un día por semana durante 4 semanas nese horario de 5 a 7. Todos van, digamos, concatenados, non teñen un sentido, empeza o primeiro módulo no micro e logo vai chegando o macro, non? O primeiro módulo é coñecete a ti mesma como persoa posible, persoa emprendedora, o segundo sería coñecer xa o proxecto, empezar a indagar sobre o proxecto e desmenuzarlo un pouco, logo o teu equipo de traballo de colaboración, tanto se vas traballar en solitario entre comillas, si vas ter unha rede de colaboración de alguma maneira ou si tes xa un núcleo de traballo en grupo, como unha sociedade de algún tipo, non? Ou a cooperativa ou asociación. E logo o contexto, xa é o macro, non? Non podemos illarnos do mundo no que nos rodea, sino que temos que embarcarnos aí. E con todo iso, poder facer un pouco unha previsión ou unha anticipación do que podería ser o noso proxecto cando estea máis desenvolvido máis adiante, non? Esta é a fase previa. Que a nós, ainda que tiremos pedras contra o noso tellado, ás veces gustanos dicir, desmitificar un pouco a figura de emprendemento e ver que a veces nesta fase é cando nos damos conta de que a mellor non podemos continuar como nós teníamos pensado, non? E, digamos, antes de lanzarnos a crear un negocio, esta fase previa de reflexión nos parece relevante para non tirarnos a piscina así e o mellor esta maneira. E a mellor hai que emprender de outra maneira, de outro xeito, ou incluso no cocido. Entón, esta reflexión vemos que é interesante facela e por iso proponemos este obradoiro. E outra actividade que temos tamén proxectada xa para o 9 de outubro e que sí que vai ser como unha mini inauguración no mundo presencial é o Café de Mulleres Emprendedoras, que será na Coruña esta vez. A idea é seguir facendo, xa viñemos facendo cafés virtuais anteriormente, pero pretendemos que sexan presenciais e intentaremos seguir facéndoos en distintas localidades, non sempre será na Coruña, non? A idea é facer unha rede de apoio non só de troco ou de networking, non? De troco puramente económico, senón tamén de outro tipo máis emocional ou incluso cooperativista, se queredes. Porque, bueno, o mundo empresarial pode ser bastante hostil
e como mulleres aínda máis. Por iso vemos moi interesante, incluso para nós mesmas tamén, ir creando esa rede de apoio, de intercambio e de aprendizaxe. E pouco a pouco iremos incrementando a rede. Se vos interesa, o que vos decía, é o 9 de outubro pola mañá, é un sábado pola mañá, de 12 a 2, na cidade da Coruña, no Café de Esmeralda. E con isto, xa acabo a fase publicitaria e xa imos entrar en chicha. Vale. Si queres, Mariela, empezas introducindo ti a casula de hoxe. Sí, pero creo que empezabas tú. Empezaba eu. Que me dices? Sí, sí, creo que empeza a parte así, a chicha. Bueno, podo un pouco presentar o que vamos a facer hoxe, non? Hoxe unha casula, as casulas formativas son como, bueno, pois pequeniñas monográficos, mini monográficos sobre un tema que nos parece de interese, pero obviamente sempre se pode ampliar, non? E vamos a intentar ser concisas e ceñirnos solo o que vamos a falar hoxe, porque a verdad que é un tema enorme e grandísimo e que se ramifica moitísimo, non? Entonces vamos a falar sobre este inicio, non? De inicio o meu proxecto soa ou acompañada e que formas jurídicas acompañan a este tipo de proxectos ou posibilidades de proxectos que temos. Entonces, bueno, vamos a ver unha parte así como máis economista que así e xurídica, non? E administrativa que a presentará Elena, e eu presentarei esa parte un pouco máis non sei se complexa, non sei cuál é máis complexa pero bueno, máis do tema de que necesitamos saber, como elementos básicos que necesitamos saber nos nosos proxectos para un pouco ter idea como unha guía para que formas jurídicas poden ser as máis aceitadas. Entonces vamos a dar. Elena. Ben, comparto a vosa pantalla para que sexa máis fácil seguir o que vos vou contar, porque sí que, como decía Mariela, entramos nunha parte máis xurídica, así máis árida, e a veces, bueno, ilustralo con un cuadriño como este, que espero que se entenda, pois pode axudar algo, non? Por non poñer así en pantalla completa. Espero que se vexa suficientemente grande, tamén dependerá das vosas pantallas. Ui, un momento, aí. Vale, centrámonos, hai moitas fórmulas xurídicas, entón ímonos centrar un pouco nas que consideramos máis habituais. Ou, bueno, tomamos como referencia as persoas autónomas, non? Como opción moi válida de traballar en solitario. Logo tamén nos parece interesante as autónomas traballando en rede, porque non sempre nos interesará constituir unha sociedade ou, digamos, un compromiso tan firme ou tan que nos ate tanto xurídica e económicamente como pode ser calquer outro tipo de sociedade. Entón tamén vemos interesante esta figura de traballo. Temos a sociedade civil, que, bueno, que se constituíron, foron moi populares hai uns anos, agora algo menos, pero sigue habendo moitas. Logo contaremos por qué. Despois temos a figura da asociación, a cooperativa, as sociedades limitadas e anónimas, que se chaman sociedades de capital, así de forma xenérica, non? A limitada ou anónima ten outras particularidades que non entraremos moito. E logo están as sociedades laborais, que son sociedades de capital, pero que teñen algunhas particularidades que contamos despois. Outras fórmulas non vamos entrar porque sería demasiado extenso, non? Entón, pero con isto creo que nos podemos facer unha idea. Entón, se vos parece, imos vendo por ítems como unha comparativa de cada unha delas. Si tendes dúbidas, agradecemos que as escribades no chat e logo ao final resolvémolas. Vale? Así para agilizar un pouquiño a exposición e non interrumpila agora. Entón, o primeiro ítem que temos en conta, que deberíamos de ter en conta, é o número de socios que necesitamos para constituir a fórmula que sexa que escollamos ou que estamos pensando en escoller. Non? Como autónoma ou autónomas en rede, pois obviamente non hai socios, son cada unha individualmente que se ten que facer a súa alta en facenda sen máis. Unha sociedade civil, sen embargo, xa precisa de 2 persoas, como mínimo, para constituirse, igual que unha cooperativa, tamén son 2,
ou unha sociedade laboral. Sen embargo, unha asociación xa necesitaríamos 3, xa hai unha exigencia un pouco maior. En as sociedades de capital, aínda que parece un absurdo, poden existir sociedades unipersoais, con unha única socia. Isto tuvo no seu momento un objetivo que era, por un lado, evadir impostos, porque como persoas autónomas, cando tes uns ingresos moi altos, empezas a pagar moi caro o imposto da renda, entón unha sociedade ten mellor fiscalidade, e tamén por eludir responsabilidades patrimoniais ou civis. Así, a grandes rasgos. En canto a exigencias de capital, porque cando constituímos unha entidade X a que sexa, moitas veces a lei nos di que temos que poñer un diñeiro previo, non? E iso tamén temos que ver a nosa capacidade económica para poder ter ese diñeiro mobilizado X tempo, X meses que dura a constitución desa sociedade. Entón, como autónomas, obviamente non hai que ter un capital mínimo, unha sociedade civil tampouco marca un mínimo a lei, con poñer €1 sería suficiente. Unha asociación realmente non está pensada como unha empresa, as asociacións están pensadas con outra finalidade cultural, deportiva, social, entón realmente non están pensadas como un ente que vai a facer unha actividade económica, que vai a operar no mercado. Polo tanto, non se lle pide un capital mínimo tampouco. Sen embargo, sí pode ter patrimonio, un pouco curioso. En canto ás cooperativas ou sociedades limitadas, o capital mínimo que marca a lei son 3.005,06 euros, o sea, 3.000 euros, para que nos entendamos. E cando se trata dunha anónima, o capital mínimo son 60.000. Tamén ten algunhas particularidades máis as anónimas, pero a principal diferencia coa limitada é o volumen do capital, que é bastante sustancial a diferencia. Capital é o diñeiro que poñemos inicialmente e que queda aí, digamos, propiedade da entidade e que vai ser o que lle empece a sumar valor á empresa, o que despois na contabilidade se lle chama o valor neto. O imposto de sociedades e outro hai que ten a ter en conta. Que é o imposto de sociedades? É como o imposto da renda das persoas individuais, ese que facemos todos os anos, pero específico de entidades xurídicas, é dicir, asociacións, cooperativas, sociedades, que son entes que teñen personalidade propia, por decirlo así, é como un ente que ten a súa propia vida, que pode facer contratos, que pode ter unha conta bancaria, pode comprar e vender inmobles, bens de todo tipo. Entón, cando teñen esa fórmula colectiva, de persoa colectiva, o imposto que teñen que pagar é o imposto de sociedades, non o imposto da renda, como as persoas individuais de carne e oso. Entón, outra vez, estamos que as obrigas son diferentes entre ser autónoma, como decía, porque as autónomas teñen que pagar o imposto da renda, e as sociedades, todas elas, están dentro do imposto de sociedades. Pero hai algunhas pequenas variantes na carga fiscal, é dicir, a porcentaxe que hai que pagar. Como vedes, todas pagan o 25%, agás as cooperativas que teñen que pagar o 20% dos beneficios, obviamente, sempre se pagan impostos sobre os beneficios. E no caso das cooperativas hai algunha particularidade, hai algunhas específicas que son especialmente protegidas polo ámbito pola tipoloxía na que se encuadran, que incluso teñen unha bonificación do 50%, é dicir, que pagarían en torno a un 10% dos beneficios. Entón, vedes que as cooperativas poden ser interesantes no tema na cuestión da fiscalidade. Tamén nas sociedades de capital, as limitadas, as anónimas, o primeiro ano hai un pequeno beneficio fiscal que o primeiro ano que se dan beneficios pagan só o 15%. Ese ano e o ano seguinte, o ano consecutivo. En canto a dereitos de voto ou a capacidade, máis que dereitos, capacidade de voto, é dicir, capacidade de decisión dentro do colectivo, como autónoma, pois claro, cada unha goberna a si mesma, non? Aí non hai posibilidade de plantexar outra cousa. Se son autónomas en rede, pois terían que chegar aos pactos mínimos, non? Os acordos básicos. Vedes que está marcado en unha cor un pouco diferente porque non é nada marcado por unha lei. Non hai unha lei que nos diga como traballar en rede, é dicir, é unha figura, digamos, alegal, non? Absolutamente.
Sen embargo, nas outras tipoloxías sí que hai unha lei que marca todo o tempo como podemos tomar as decisións e como dividir os beneficios cando sai, ou as perdas, claro. Entón, nunha sociedade civil, as decisións ou como se vota e como se reparte o beneficio decídese no contrato de constitución da propia sociedade e é libre. Entre as socias e os socios deciden que tipo de reparto e de división queren facer. Sen embargo, nas asociacións cooperativas, a lei di que cada socia, cada persoa socia, ten un voto, á marxe da súa contribución económica ao capital ou de calquera outra índole. Sempre vai haber ese equilibrio de poderes. E nas sociedades de capital, sexan laborais ou non, sempre depende o voto do capital aportado, é dicir, do número de participacións ou número de accións. Vale? Tanto máis capital aporto, tanta máis capacidade teño de intervir na vida, nas decisións da sociedade, e tanto máis diñeiro vou recibir dos beneficios, non? Os dividendos. Outra cuestión a ter en conta que moitas veces non se baralla é a responsabilidade patrimonial. E haberá actividades nas que non inflúa moito, pero hai outras que son relevantes. Porque cando asumimos débedas e as cousas van mal e non podemos afrontalas, quen se fai cargo delas a futuro, non? Ou se houbera un accidente ou, non sei, unha intoxicación, que sei eu, ou que se nos cae alguén e rompe unha perna, a responsabilidade de quen é? Entón, cando falamos de persoas autónomas, sexan individuais, por libre ou en rede, a responsabilidade vai ser sen límite sempre desa persoa autónoma. Sen límite significa que imos responder desas débedas, desos accidentes, desa responsabilidade civil co patrimonio que temos hoxe, actual, presente e co futuro, é dicir, de por vida. O mesmo ocorre na sociedade civil. Todas as persoas socias van ter esa responsabilidade sin límites. Nas cooperativas, nas sociedades de capital, sexan laborais ou non, a responsabilidade queda acotada, limitada ao que é o patrimonio da propia sociedade. Como dicía antes, a sociedade como unha persoa, un ente xurídico que ten capacidade de obrar, que se di no dereito, non? De contratar, de ter posesións, de facer unha actividade económica e, polo tanto, tamén ten un patrimonio. E con ese patrimonio, mentras a sociedade perviva, será co que faga frente ás débedas, responsabilidades e demais, non das persoas que son socias. Vale? Na asociación, hai, a priori, as persoas socias non son responsables de maneira individual, pero en caso de neglixencia, erro ou dolo, que se di en dereito, a xunta directiva sí podería ser responsable. Vale? Se, de feito, tense dado caso. Pero, bueno, tense que probar que houbo esa neglixencia, bueno, ten que haber un proceso que non é tan fácil. Pero sí ter en conta que as asociacións, en que non pareza, teñen ese pequeno risco. Logo, por outra banda, a Seguridade Social tamén marca as súas directrices, como en que réxime nos temos que encadrar para traballar, sexa de forma individual ou sexa nunha entidade de tipo colectivo a que sexa que escollamos, non? Hai, bueno, sendo autónomas, autónomos, réxime de autónomos, é obvio, non? Non hai máis volta que darle. En as sociedades civis, igual. Tamén hai que todas as persoas socias que traballen na propia sociedade civil van ter que estar no réxime de autónomos. Sen embargo, nunha cooperativa danos a opción a legislación da Seguridade Social de escoller. Podemos escoller se queremos estar no réxime xeral ou no réxime de autónomos. Sexa cal sexa a escolla, que dependerá de cuestións que non lle atinguen a Seguridade Social, vai nos obrigar a estar 5 anos consecutivos nese réxime. Afectará a todas as persoas socias. Non poden unhas escoller unha cousa e outras outra. É o conxunto da cooperativa que escolle. Por outra banda, as sociedades de capital sí que obrigan a que, bueno, é máis complicado, pero a priori, se temos unha porcentaxe de participación superior ao 33% do capital ou superior ao 25% e, ademais, somos administradoras da sociedade, temos que estar no réxime de autónomos. Noutros casos xa non sería así. E as particularidades da sociedade laboral, sen embargo, é que nos permite a estar no réxime xeral, porque nas sociedades laborais, que son sociedades de capital,
hai a particularidade de que todas as persoas socias, ou a maioría das persoas socias, mellor dito, son traballadoras. É dicir, é unha maneira de que as propias traballadoras sexan propietarias da sociedade na que traballan, dese capital. E por último, hai un concepto un pouco raro que son as reservas, que tampouco nunca se teñen en conta e poden ser sustanciais en función de como xestionemos a entidade, que o que din, o que significa é un concepto un pouco contable, un pouco abstracto. O que é unha reserva é que do beneficio que obtén un colectivo, unha sociedade, unha parte ten que quedar reservado, como digo o nome. Non pode sair da sociedade, sino que queda dentro para sempre, sexa para cubrir perdas futuras ou simplemente para manter o patrimonio de que a empresa se vaya consolidando e medrando e tendo cada vez máis envergadura que lle dea un colchón para posibles crisis futuras. ¿No? Pois iso de reserva, esa porcentaxe de reservas, en moitas entidades está marcado por lei. Que porcentaxe do beneficio non podemos repartir nunca, non podemos sacar como dividendos e ten que quedar sempre dentro da asociación, da entidade. ¿No? Entón, outra vez, como persoas autónomas, sexan por libre, sexan en rede, non afectan, vale? Porque unha persoa autónoma sempre pode facer o que queira os beneficios que recibe. Nunha sociedade civil a lei non marca ningún mínimo, porque as sociedades civis son un pouco particulares, logo se tenes dúbidas ao respecto resolvémolas. Unha asociación, como vos decía, non é unha sociedade capitalista, non está pensada como entidade que teña que ter unha actividade económica, polo tanto, presupónse que non vai ter beneficio, de feito, a maioría das asociacións presupónense sen ánimo de lucro, entón tampouco hai un mínimo de reservas. E, sen embargo, nas cooperativas, sociedades sociedades de capital, laborais ou non, sí que hai esa porcentaxe. ¿No? Na cooperativa vai ser sempre, como mínimo, que marca a lei, un 20% do beneficio que queda dentro da cooperativa, máis outro 5% que tamén permanece, pero que se ten que adicar á formación. Formación para toda a cooperativa ou para as súas persoas socias ou persoas traballadoras. Nas sociedades de capital, sin embargo, é un 10% do beneficio o que ten que quedar na empresa. Cada ano é un 10%, un 10%, un 10% acumulado, ata que esa cifra total de reserva, esa parte que acumulamos do beneficio para que permaneza na empresa engordándoa, alcance un 20% da cifra do capital. Non sei se é un pouco confuso. Tampouco non é relevante que vos tedes coas cifras, pero sí con que hai que manter sempre unha parte do beneficio sin repartir. E logo, nas sociedades laborais, como teñen esa particularidade de que pretenden que sexan sólidas para as traballadoras e os traballadores que son socias desa entidade, tamén esas reservas son un pouco maiores que nas sociedades de capital convencional. Entón, a maiores dese 10%, habería que sumar outro 10% máis ata alcanzar o doble do capital. En todo caso, o que pretendo que vexades é que nas cooperativas esas reservas, esa retención de beneficio que nunca se distribúe é moito maior que nas demais, porque é para sempre esa retención, ese dinheiro que se contrata, vale? E hasta aquí, bueno, así a grandes rasgos, ten moita información, pero agora Mariola intentará con isto, con esta foto tan complexa, darnos algunhas outras ferramentas que nunca se teñen en conta a hora de escoller unha fórmula xurídica, que é como traballamos despois, non? Unha vez que escollimos, como nos manexamos dentro dele. Quita a diapositiva, Mariela? Sí. Si esta diapositiva que a min me encanta, inda que sei que pode ser como, bueno, dar como un pouco de medo, non, no inicio, realmente temos que pensar que todo este tipo de normas que hai e procedimentos que poden soar como totalmente extraños ou que pode ser a realidade de montar un proxecto, en realidade están basados na propia práctica dos proxectos, non? E das relacións que hai de poder e de distribución de tarefas entre as persoas que traballan, non? Sexa unha persoa soa ou varias.
vou a poñer primeiro o que tiña razón Elena, que me faltaba, que me volvín un pouco como ao principio non me podía escoitar, xa me volvín un pouco taruga. E, bueno, realmente sí que todo isto ten que ver con estas diferentes formas xurídicas realmente que nos dan moitas opcións, ou non sei se moitas, pero bastantes opcións ou diversas opcións para despois nos poder montar o noso negocio e proxecto. Pero todo vai empezar un pouco con este círculo, non sei como chamarlle, galaxia ou mundo eh, céntrico, non sei, do compromiso realmente, non? Porque vai ter moito que ver, e isto vai tanto para persoas a nivel individual, o sea, proxectos individuais como proxectos colectivos ou de 2, 3 persoas. Porque temos que pensar, o primeiro que temos que tomar en conta é cal é o compromiso que vamos a tomar con este proxecto. Se a nivel individual vai ser o 100% do meu tempo, vai ser o 80%, vai ser o 10%, vai ser o 5%, vale? Pode ser un proxecto que non sexa o noso proxecto, o sea, a nosa actividade principal, non, da vida, senón que está en relación con outras. Evidentemente sempre está en relación con outras. Ou que temos varios proxectos laborais, non? E este é un máis. Ou pode ser que diferentes persoas do mesmo proxecto vayan a poñer un compromiso diferente ao proxecto, non? Algúnas que van a estar ao 100, pero outras van a estar ao 50 e outras van a estar dunha forma casual, non? Entonces todo isto é algo moi natural e moi humano e é simplemente poñelo encima da mesa e con esta base podemos empezar a mirar a ese cuadro, a ese esquema, non? De as formas xurídicas dunha forma como máis amigable, non? Decir, vale, pois e unha vez coloco o meu compromiso, podo un pouco ver cales formas xurídicas me poden ir mellor. Vamos a pasar, teño varias plantillas, a ver que tal van. Vale, e isto que vos estaba comentando e que todas estas normas que estuvo comentando Elena ten o sentido de que realmente, pois eso, están dando, pois regulando ou axudando, non? A idea inicial é axudar. Despois sabemos, e Elena nos dirá se realmente axudan tanto, non? Pero intentan axudar por esas relacións de poder, non? De poder que existen nos proxectos, poder entre as persoas, pero ese poder, e vou a falar de un poder como unha capacidade de facer cousas, como unha enerxía, a enerxía que necesita o noso proxecto para poder existir, non? Esa enerxía que cada día fai que nos levantemos e empecemos a tomar decisións e a tomar acción, non? E facer que as pezas vayan collendo sentido. Entonces, bueno, pois hai que entendelas para un pouco tamén aplicalas despois ou buscar, non? Utilizalas como guías, como se foran linternas que nos axudan a ver que forma xurídica podería ser mellor. Podemos, por exemplo, pensar que estamos, bueno, en un proxecto unipersonal, non? Entonces aí vamos a ter como un pouco esa aura, non? De poder, donde temos un poder casi total ou moi grande, ou podemos incluso delegar certo tipo de responsabilidades e traballos a terceiros que non van a ser parte do noso proxecto, senón que simplemente poden ser, pois, non sei, contabilidade, nos van a levar a contabilidade, asesoramento, marketing, non? Pero non van a ser parte do noso proxecto, non? Entonces van a recibir direccións directamente de nós. Podemos ter grupos, estar con unha compañeira, como eu estou con Olena, ou varias persoas, e dentro deses modelos onde hai máis dunha persoa, podemos querer que sésamos todas iguais, é dicir, todas vamos a ter o mesmo poder, todas vamos a ter a mesma capacidade de tomar decisións, ou pode ser que haxa varias persoas e que unhas, como decíamos antes, co tema da onda de compromiso, van a ter máis poder, máis responsabilidade e máis compromiso que outras, non? O importante nisto non é pensar que é bon ou mal, porque é verdade que dentro de unhos círculos, e von a mencionar, por exemplo, as cooperativas que nós traballamos bastantes, sempre temos esa idea da todos temos que ser iguais, non? Pero na realidade os seres humanos non somos iguais. Entonces, tamén un pouco fluir, non? Realmente ser máis orgánicos e poñer encima da mesa cal vai ser ese compromiso, non? E ese envolvemento con o proxecto para despois de aí poder decidir que forma xurídica, que sistema organizativo e que sistema de toma de decisións vamos a necesitar.
A distribución do poder no día a día, que é o que me gusta aí para desmitificar tamén esa palabra de poder, non é un poder machacón, é un poder de poder facer cousas e nos gusta, non? Non é colaborar, é construir, é crear un mundo mellor, poñámoslo así. Temos aí, como nesa balanza, varios elementos, non? Que van a estar conformándose, non? Porque que se está distribuindo? Que tipo de poder se está distribuindo? Se están distribuindo beneficios profesionais e persoais, non? Dependendo do proxecto e dependendo das persoas que o conformen, este proxecto nos está dando tamén pois aumentar o noso nivel ou a nosa expertise da nosa carreira profesional. Pode ser algo que a nós nos gusta moito e que nos está aportando moito a nivel persoal, non? E pode que isto sexa diferente nas diferentes persoas do proxecto. Tamén o desempeño do traballo, non? Quen fai que tarefas, vale? E se facemos só as tarefas que nos gusta ou se hai veces facemos tarefas que non nos gustan, pero que son parte do proxecto, non? Como facemos esa distribución tamén entre as persoas que conforman o proxecto ou a nivel individual, se as externalizamos ou as asumimos ou como as gestionamos. A repartición do diñeiro, e a poño de terceira e non de última, porque como é un gran tema, un temazo, e algo que sempre tendemos a deixalo para o final, incluso nos plans de empresa, non? Como nos vamos a repartir o diñeiro? É dicir, como nos vamos a repartir os beneficios deste proxecto, se vai a ser de forma igual ou vai a ser diferente, de acordo tamén aos diferentes niveis de compromiso, aos diferentes tarefas que vamos a realizar, pero tamén como vamos a repartir os gastos, non? Os gastos e as perdas de diñeiro tamén, non? Que a veces é verdad que cando todo vai ben é maravilloso, cando non todo vai ben empezan a moverse estes factores. Tamén a responsabilidade permanente, que volve outra vez a estar relacionada co seguinte, que o compromiso, pero a responsabilidade permanente, sobre todo no cuadro que mostraba Elena, ten moito que ver con quen é a persoa final que vai a que lle van a pedir responsabilidade, non a nivel legal. E aí está bastante ben nas formas jurídicas delimitado esta cuestión e é moi importante tamén telo claro como proxecto para saber cal modelo podería ser interesante. O tema do compromiso temporal e enerxético. Vale, aquí metín os dous, porque é o que falábamos, non? Vamos a distribuir o poder da mesma forma se eu vou unha vez a traballar a semana ou se vou todos os días a traballar? Se lle dedico os fines de semana ou se só lle dedico de luns a mércoles? E isto volve a ser perfectamente ben calquer modelo, pero ten que estar encima da mesa e isto tamén se ten que valorar. E despois a capacidade de facer, non? Que eu digo que igual a propostas realizadas. Porque decir, eu fago unha proposta, se me escuita esa proposta, se me toma en conta e ademais se executa esa proposta. É dicir, non queda en unha reunión e xa está, non? E toda esa capacidade tamén é algo que ten que estar aí envolto co tema do poder. Todo isto nos leva a crear un sistema de toma de decisións. É dicir, e dentro das formas jurídicas tamén estaba, non, un pouco representado o tema da votación, hai en unhas formas jurídicas que está estipulado como ten que ser tomadas as decisións, sobre todo as decisións que afectan a todo o proxecto, non? E despois hai formas de internamente regular como se vai a organizar o traballo e como se van a tomar as decisións aos diferentes niveis, non? E falo, obviamente, que pode haber decisións moitísimo máis simples, como ir a comprar unhas patacas ou unhos posits, e hai outras decisións que van a requerir de máis traballo e de máis compartir e de máis conciencia. Básicamente, o sistema de toma de decisións é quen decide que, como e cuándo. E isto volve a ser outra das cuestións que nós tamén estamos a ver, que a veces é do último que se queda, non? Que se queda un pouco aí na retaila. Pero todo isto realmente é poñerse un día ou varios. Falalo dependerá de se somos unha persoa varias, se estamos no inicio do proxecto ou levamos máis tempo ou de que tipo de proxecto, non? Que requira, que tipo de traballo, non? Diario requira o noso proxecto, que nos vai levar máis ou menos tempo. Pero ter unha idea clara, non digo específica hasta o milímetro, pero máis ou menos consensuada, é o que nos axuda despois a ver que formas jurídicas realmente poden ser as máis beneficiosas. Isto nos leva directamente
Mira como simplifiquei, Elena. É que eu tiña aquí todos os sistemas de toma de decisións do mundo mundial, non? Pero non é o momento. Hai moitísimos sistemas de toma de decisión. Algúns están estipulados nas normas jurídicas e legalmente e ten que ser así. Outros, bueno, pois se evolucionan e se desenvolven de acordo ás necesidades reais do día a día das empresas e dos proxectos. Pero aquí empezamos polos primeiros pasos nas tomas de decisións, para non nos agobiar. E poño de fluir porque, non porque a mí me guste moito, pero realmente é, sino porque sempre sale este tema. Como toman esas decisións? Cando pregunto como facilitadora a un grupo como toman as decisións ou a unha persoa, sempre é o tema de fluir. Non, nos fluimos. E isto é genial, porque realmente fluimos para moitísimas decisións que tomamos no día a día, non? Por unha cuestión que marquei aquí. Intuición, sentido común e coñecemento. Este é o primeiro que utilizamos, non? Para poder tomar decisións sobre o noso proxecto e o que queremos facer. Entonces, claro que está ligado directamente con fluir, porque non é que fluamos, é que temos unha experiencia que estamos aplicando ao noso día a día, e ademais é que debería ser así na maior parte das cousas, porque se non estaríamos exhaustas aí facendo reunións por calquera cousa, non? Pero nos metemos no de acordos básicos, que sería como o máis básico de todo, non? E que mencionaba Elena tamén en unha das formas jurídicas, non me recordo en cal, unha que non tiña sistema. De rede, traballo en rede. De traballo en redes, porque realmente esos acordos básicos é simplemente que unha ou varias persoas teñan claro que necesitan facer ou cales son os criterios para poder realizar o seu traballo do día a día, non grandes cousas. E van a ser, pois, máis, como diría, máis, facer un exemplo, claro. Non son grandes cousas, pero son moi importantes e máis do que podan parecer. Simplemente, o mellor, queremos establecer cal vai ser o noso horario de traballo, vale? E pode ser para unha persoa individual como pode ser para dúas ou máis. E isto, a nivel persoal, podemos poñelo como nun post-it que tampouco costa tanto, ou simplemente nos o pensamos, decimos, este horario que eu quero facer porque a mí me vai vir ben e ademais vai ser beneficioso para o meu proxecto. Pusen de 9 a 6, pero bueno, calquera pode poñer o seu. Tamén, que tipo de comunicación? Como nos vamos a comunicar? Comunicación urxente por Telegram, por WhatsApp, vamos a facer reunións semanais, mensuais, e pusen o de non facer descontos de máis de 20%, porque a veces, incluso a nivel individual, hai como certos criterios que está ben que os teñamos claros para podernos tamén ter un criterio de traballo no día a día. Ben. Vale, pois un pouco este é o tema, non? Así, do tema de toma de decisións, non? E deste tipo de acordos, de como vamos a necesitar unhas bases de organización mínima no noso proxecto, poñernos, sentarnos con nós mesmas ou con asesoras ou con amigos ou con familiares ou con xente que nos poda axudar e establecer, vale, que liña podo facer? Podo ser autónoma, non podo ser, é mellor que este proxecto non sexa unha persoa, sean varias, poderá ser mellor a cooperativa, a forma cooperativa, ou pode ser mellor a sociedade limitada, non? E un pouco con estes elementos en base é onde podemos empezar a ir a ese cuadro que nos mostrou Elena e ter un pouco máis de claridade, non? Creo que a veces o problema é que vamos aí e nos dicen hai formas jurídicas, é moitísimo, non? E é unha linguaxe moitas veces moi allea ao noso día a día. Entonces nos desconectamos diso. Pero tamén víamos e vemos bastante a menudo que a veces se idealizan certos tipos de formas jurídicas ou se estandarizan, non? Como, bueno, pois esta é a que pode ser. E despois non é realmente a mellor a máis aceitada. Ou sí que o é, pero necesita tamén de facer un traballo previo para poder, bueno, pois, tirar proveito da mellor maneira posible a esa forma xurídica. A idea é que a forma xurídica traballe para nós e nós o menos posible para a forma